Son Xavier Vázquez García e preséntome como candidato á alcaldía de Monterroso polo Partido Galego. Este pobo necesita concordia, porque os últimos tempos hai unha crispación política con moita tensión e iso transmítese ao pobo. Os políticos debemos dar unha idea de concordia para que o pobo teña concordia. Eu quero facer un pobo atractivo e con recursos. Se o Partido Galego chega a gobernar en Monterroso, fará un plan de ordenación do tráfico e seguridade viaria no casco urbano. A nivel cultura e patrimonio, temos tamén a idea de protexer o noso patrimonio cultural, artístico, arqueolóxico, etc. Como proposta fundamental, no rural teñen que ter uns accesos bons, teñen que ter uns puntos de luz bons, teñen que ter limpeza e desbroce non o día da festa, senón constantemente, e despois poñeremos tamén en valor, potenciaremos esas casas escola, casas do pobo. Os nosos maiores necesitan moitos cuidados porque é unha poboación que nestes momentos é significativa. Pediremos ao resto das administracións a construción dunha residencia da terceira idade e, segundo, no rural hai moitos maiores que están atendidos na casa, no seu domicilio, polas súas familias, e consideramos necesario facer un servizo de préstamo desde o Concello para grúas e camas articuladas. En definitiva, loitaremos porque Monterroso ocupe o lugar que lle pertenece e potenciaremos que seña cabeceira da comarca.